Sábado 14 de setembro, son máis ou menos as 7 da tarde, levamos todo o día aquí no Castro de Niñós facendo a limpeza do frontal. Se lembrabades, no anterior vídeo nos quedamos con unha incógnita, con un misterio. Estábamos nunha zona na que se vía un muro moi masivo e podía ser posible que ese muro fose a entrada. Pero temos novidades a final de día de hoxe sobre este lugar. Xurxo, boas tardes. Hola, boas tardes. Que temos? Como vai a jornada? Bueno, pois moi ben, a verdade é que a cadea humana que fixemos hoxe aquí no Castro de Niñós pois deu resultado. Como vedes aquí as miñas costas está ese suposto torreón do que falábamos outro día. Efectivamente, vemos claramente que está adherido á cara externa da muralla. O que pasa que aquí acontece o que acontece en todo o Castro, que hoxe vemos claramente, que o impacto da cantería tradicional é crítico nesta zona do sitio arqueolóxico. Isto está todo comesto pola cantería tradicional. Os canteiros desmantelaron a cara externa da muralla, pero vemos claramente que esta estrutura sí, probablemente é un torreón que está por fora da muralla, non? O que pasa é que probablemente o acceso non estea concretamente aquí, senón polo que estamos vendo quede un pouco máis aquí pertiño daqui. Ou seja, o que estamos vendo aquí non é a porta. Podería estar vencellado ás estruturas de acceso, pero sería o exterior, fora da porta. Bueno, pois vamos a ver entonces sí, vamos a ver a zona esta que vimos. Aí onde decías, non? Bueno, pois a verdade é que co traballo que se fixo aquí isto cambia bastante o conto, Que temos aquí, Xurxo? Pois mira, a verdade é que, como ben dís, o traballo este todo fixos a mao. De feito, está aquí o propietario da parcela, el pensaba que fixéramos isto con medios mecánicos, sabedes o que se avanzou. E realmente, bueno, nos castros sempre hai unha porta principal, un acceso orientado ao sureste, e é precisamente a área na que estamos nós. E estamos corroborando o que plantexaba o arqueólogo Rodríguez Casal no ano 75, de que o acceso estaría nesta zona. E evidentemente, se vos fixades, temos claramente esa rampla de acceso, non? En curva, que veíamos outro día. Por que había estas rampas de acceso en curva aquí? Sí, pois bueno, máis que nada é un elemento defensivo máis. É dicir, os castros nunca teñen un acceso directo retilíneo, sino que o teñen así. O objetivo é fundamentalmente deixar o flanco de inimigo sempre á vista, non? É dicir, é un recurso estratégico poliercético, non? De defensa do propio castro. E é sistemático nos castros en Galicia. Sempre hai un camiño empedrado que fai esa curva para entrar na porta, non? Despois temos outro elemento característico que non é unha escombreira de canteiros, que este abombamento que parece unha mámoa aquí á esquerda, que pode ser tamén outro torreón que está soterrado, e vedes aí esa vaguada, e vese claramente como o valado tradicional incluso reenche esa vaguada hasta baixo, e vese claramente que isto son estruturas que están cinguindo probablemente o acceso original ao castro, cal é unha boa aportación porque todo isto está moi afectado polos labores de canteiría, non? Entón isto máis ou menos preservouse bastante ben, polo que parece, non? Ou seja que en realidad non estaba onde pensábamos, pero estaba ao lado, casi. Sí, bueno, efectivamente a estrutura que vemos ali está vencellada da muralla, probablemente ese é un torreón defensivo que está formando parte de todo este sistema de acceso, non? O que o van de entrada probablemente estea precisamente nesta vaguada, que está tamén alineada coa suposta entrada ao recinto superior, que tamén está nesa zona de aí, non? Nesa dirección, vamos. E ten aparecido algunha cousa así máis interesante que poidamos... Mira, pois hoxe a verdade, sí, na parte que dá contra o mar documentamos unha sorte de torreón cuadrangular que se ve clarísimamente. Torreón cuadrangular? Sí, efectivamente, é unha sorte sí, de saínte da muralla que está feito en cachotería, que ten os esquinais con grandes pedras, cunha zapata de cimentación, e é prácticamente como unha garita de control, non? Nada, vamos a velo. Vale, pois vamos hasta ali. A verdade, Xurxo, que a mí o que me gusta deste tipo de cousas é como de repente, cando quitas a maleza, non sei se se pode ver a vida cotidiana deles, pero se ven detalles que van máis alá do normal, non? Sí, efectivamente, que o traballo de roza ten isto, é dicir, ten un espesor histórico moi grande, atopas grilleiras dos anos 40 dos canteiros ou atopas detalles nas murallas de fai 2000 anos, isto que fai isto interesante, non? Neste caso concreto, a limpeza que nos permite ver, sabedes o tramo de muralla, que é bastante espectacular nesta zona, é a zona que dá contra o mar, está por riba dos afloramentos rochosos, e aquí atopamos unha estrutura cuadrangular, que é unha sorte de torreón cuadrangular, que ten os esquinais con pedras grandes, como vedes, está asentado, moi ben asentado por riba da rocha, e é realmente un torreón que rompe, digamos, a liña da muralla, non? Son habituais este tipo de torreóns porque antes tiñas comentado que eran nas portas, que sí que... Pero é habitual ver este tipo de torreóns en espacios que non son aparentemente portas. Non adoita ser moi habitual. Nos castros do occidente de Asturias, na Bacía do Navia, por exemplo, ten unha técnica constructiva que chaman as murallas con módulos, que son precisamente como torreóns que van adosados. Pero eso non ten nada que ver con isto. Isto realmente aparece na zona máis monumental, que está orientada precisamente contra o mar, no? Dentro desta escenografía que esta xente montou aquí. Estamos vendo tamén que hai moitas diferencias
a hora de construir a muralla entre unhas zonas e outras, non? Entón isto fai este sitio especial, realmente. Esas diferencias poden ter que ver con que son, o que estamos vendo son de épocas diferentes ou de momentos distintos? Pois pode ser, a verdade é que o recinto é enorme, o recinto principal é o que estamos vendo, e probablemente non se fixo dunha soa vez, como diste, probablemente houve remodelacións, porque a parte da vontade de facer unha muralla moito máis grande, con pedras grandes nesta zona e outra con pedras pequenas atrás, é certo que agora estamos vendo que hai moita variabilidade, non? Entón, bueno, probablemente teña que ver coa propia vida do castro, ainda non estamos en condicións de ver a que responde, pero desde logo isto é un torreón defensivo que está na zona de maior visibilidade do castro desde o mar, non? Eu creo que é un detalle importante, porque a muralla pode seguir recta perfectamente, fan isto a conciencia, non? Bueno, pois, Xurxo, imos ver nos vindeiros días, iremos vendo na página web, pois, máis fotos de detalles. Sí, efectivamente, isto temos que limpar con detalle, imos sacar vistas cenitais, todo isto íbamos colgar na rede para que vexades realmente o alcance destas estruturas, non? Pois continúa dependientes de corasdeniños.net, das nosas redes sociais, para ir vendo como vai evolucionando e ver fotos en detalle do moito que se está aparecendo a partir deste primeiro día de limpeza. Seguide en contacto porque en breve os contaremos en que vai consistir a seguinte xornada de voluntariado, que vai ser o día 28, e para o que vos propoñemos outro reto tamén igual de fascinante que este.